quero felicitar moito a todas as creadoras e creadores, aos seis proxectos e ao convidado. Me parece que as historias son tan diferentes, tan diversas, reflexionan moito, non? Sobre todos os entornos nos que vivimos. A cultura ten un enorme poder transformador, ten a enorme capacidade de poder construir sociedades que poidan construir pensamento propio, non? Nos nin siquiera imaginábamos este proxecto, pois recibimos a chamada de deputación. Estas cousas que máxicas, non? Como as cousas que suceden na illa, que estaban pensando un proxecto que nos tamén estábamos pensando, e de repente todo funcionou. Na sociedade hai moito talento, non? E hai que ser capaz de traballar e de crear lazos, non complicidades, co talento. As nosas películas, cando sean realidade, non sabemos a onde van a chegar, pero van a chegar a moitísima xente e vai a facer que todo isto acabe pechando ese círculo e teña o máximo sentido. Nestes días aquí van a pasar cousas únicas, que van a sair proxectos, que se vai a crear, e eso pois vai a facer que esta illa tamén poida contar outra historia. Aquí houve moito padecemento, en moitos casos de xente que defendía a cultura, que defendía os valores humanos, que loitou por elos, que tivo que pagar un precio moi caro. Tamén creo que lle estamos devolvendo algo do que os tarados que sempre houve na historia intentaron arrincar, pero que non se pode arrincar, porque as ideas, a cultura, a creación, eso ninguén é capaz. Durante un tempo, non se pode reprimir, pero non se pode gañar.